Imos agora coa información deportiva. Silvestre Gómez debutou como profesional con vitoria na velada homenaxe a Tono da Silva. A emoción e o boxeo tomaron o protagonismo unha vez máis en Noia. O Liceo de Noia abriu por terceira ocasión as súas portas á velada homenaxe a Tono da Silva que se celebrou este sábado. A emoción tomou o protagonismo na apertura do acto, onde o referente do boxeo volveu a estar presente grazas á proxección de imaxes de da Silva e a música de Narci Rodríguez e Jerry Noia. Tras este comezo tan emotivo foi a quenda do boxeo e sobre o ring vivíronse momentos que quedarán gravados na memoria de moitos. Un dos máis agardados foi o debut do noie Silvestre Gómez como profesional. Houbo que agardar o final da velada para velo en plena acción ante o rumano Daniel Cosby e na súa estrea na categoría Silvestre alzouse cun gran triunfo por KO no primeiro asalto. Numerosos deportistas vestironse tamén de curto e enfundáronse os guantes para disputar os seus combates. O duelo de César Martín e Mauro Rodríguez abriu a loita. Logo foi a quenda da sonense Julia Santos, la Pulguita, que se impuxo nos puntos a súa rival. Nicolás Benítez, tamén do SKT, organizador da cita, venceu no seu combate, anotando un novo triunfo para os anfitrións. Na categoría no profesional houbo representación noiesa e o local Dani Gorras non deu opcións ao seu rival, Noel Vilas, e fíxose coa revancha. Os dous títulos galegos que estaban en xogo conquistáronos Adri Conde e Ángelo Vázquez.